Vamos cara ao escenario, aí está Galicia 76. Uns rapaces que encheron de música, de alegría, de baile, de ledicia por toda esta zona, verdad, cercana a Compostela, alá polos anos 76, por esta zona de Bugallido, Bertavidás, bueno, Aves, etcétera, etcétera. E que hoxe, pois, é un placer que veñan aquí a celebrar os 50 primeiros anos no escenario e a par a despedirse, é dicir, celebrámoslo todos xuntos. Está ben, non? Dille aí algo aí a afición que estamos aquí para celebrar 50 anos de festa e dedicarte a todos de Bugallido, eso por suposto. Perfecto. Que estaremos Pues aí o día 27. Oye, e de paso tamén a toda a xente de Padrón e que están agora preocupados polo tema do incendio, estamos atentos, que estamos en directo, pero tamén permanecendo atentos os compañeros de informativos por si nos teñen que engadir algunha noticia, de acordo? Ok. Bueno, presentación de disco, está me chivando por aquí. Así que veña, todo feito. Bueno, veña, vamos a recordar ese Galicia 76 que sonou e seguirá sonando, seguro que sí. Galicia 76, aquí en directo no lugar, a las 12 menos 10. Vamos a ir a recantos de nada,